Moi boas noites a todas e a todos. A ver, deixa de chupar deso que temos que cantar agora. Solta da boca xa. Pois aquí estamos un ano máis, as Más Plus, para endulzarvos outro entroido, inda que parece que hai bastantes máis que ano pasado, sí que as hai. Faltan 3 personas importantes aquí hoxe que non puderon estar por varios motivos, que son Ángeles, Paula, Telar e Maisani. Queremos dedicar a elas este entroido e nada, esperemos que todos disfruten. É unha cousa, lle quería dicir aos meus compañeros dos Güeros, que ten razón Cirrás en decir dos 6 euros, pero certo é que comentaban aí os conceñales que esos 6 euros é de recaudación para que po ano cantemos nun auditorio. Boas noites. Porque se levanta pata, ya te salió.
Así non hai forma, vou te tirar un mercante a pedir desgraza.
Música